Poio integra naceu co obxectivo de orientar e formar aos colectivos máis desfavorecidos e con dificultades á hora de encontrar un posto de traballo e así conseguir a súa inserción laboral. Por iso, o Concello, en colaboración coa Xunta de Galicia, aplicará unha serie de medidas para a mellora da empregabilidade dos usuarios do programa. Que se vai a facer un traballo primeiro de orientación individualizada, que xa se fixo, xa se entrevistaron unha por unha as 100 persoas que van a participar no programa. Se detecta as súas competencias, as súas capacidades e se forman grupos homoxéneos con as mismas características para poder acceder a esta formación prelaboral que che comentaba. Este proxecto inclúe diversas accións de orientación, formación, prácticas profesionais, fomento da capacidade emprendedora e inserción laboral. Hai persoas que teñen recursos por si mesmas, esa teñen formación, pero lles falta motivación. Haberá talleres de motivación para que traballen efectivamente as ferramentas necesarias para incorporarse ao mercado laboral e permanecer nel. E logo haberá tamén formación en materia de agricultura ecolóxica, bar-restaurante, son, digamos, actividades, sobre todo a de hostelería e restauración, que aquí en Poio en concreto, que é un concello moi identificado efectivamente coa hostelería e coa hostelería de calidade, pois efectivamente vai a ter un recorrido profesional e se van a formar aquí. O Concello de Poio recibiu unha subvención da Xunta de Galicia para levar a cabo este proxecto, que se desenvolverá no Centro de Formación A Reiboa. E ahora estamos, como podedes comprobar, reformando para adaptar aos novos tempos. Estáse dando accesibilidade, construcción dun ascensor, mellorar as aulas, todas as redes para que teñan as aulas de informática, que hai xa adaptado todas as novas tecnoloxías de hoxe, e estamos traballando, estamos funcionando e poñer a funcionar este gran proxecto que, bueno, o Concello evidentemente apostou moito por el, pero temos que agradecer tamén o interés que a Consellería puxo para que isto salira para diante. O programa conta co compromiso do Concello para conseguir a inserción laboral de máis do 40% das persoas que o integran.